3, Betanzos 0 e Rápido de Bouzas 2, Deportivo B 1. Agardábamos máis igualdade no partido de Pasarón entre o Pontevedra e Ordes, pero a verdade é que os de Nacho deron unhas facilidades defensivas absolutamente increíbles. Sí, un Ordes que chegaba despois de 15 xornadas sen perder ningún partido, perdeu en Pontevedra e o Pontevedra que se chega a 2 puntos da promoción de ascenso, de xogar a fase de ascenso, perdón. O Pontevedra curtou o avance triunfal do Ordes, puxolle fin a ese periplo de 15 xornadas sen perder dos de Nacho que levaron perigo, sobre todo nos primeiros minutos, en subidas pola banda. Non aproveitou as súas opcións o Ordes e un Pontevedra con 3 canteiráns no equipo inicial, Iago Vázquez, Emilio e Javi Pazos, por mor da vaga de baixas. A balón parado, Santi Domínguez probo o porteiro Mario. Javi Pazos fusilou no minuto 20. O xogador de Marín asinou a súa terceira diana da campaña co primeiro equipo. No mal entendemento do porteiro Mario, coa súa zaga topou o segundo tubo, marca a Portabaleira no minuto 26. O Ordes, que apañara só 7 dianas nas últimas 15 xornadas, estaba a facer demasiadas concesións atrás. Aínda así, puido meterse no partido. Javi Pazos derruba Capelo na área. O árbitro Abel Fernández Lodeiro castigou cun penalti a prol do Ordes. Álex Castro non foi quen de transformar a pena máxima. Coas cousas así, o Pontevedra incrementou a súa conta no segundo tempo. Dispara Santi Domínguez. O defensor rival Rubén no intento de desviar o esférico coao no seu propio portal. Terceira diana do cadro granate. No 76, a cuarta e definitiva nunha boa acción de Jacobo. Rouba a arte a cea e sorprende co remate a un Mario que acaba enchéndose de balón. Un 10º gol da temporada de Jacobo coa axuda inestimable do porteiro rival. 4-0 en Pasarón. O meu equipo non estuvo en ningún momento no partido. Creo que dos 4 goles regalamos 3. Era un momento importante, bueno, sucedeu o peor, ¿no? Era importante por el resultado del Compos, muy importante por el resultado del Depor para estar más cerca de ellos y sobre todo por seguir ahí con opciones. Con esta vitoria o Pontevedra queda 2 puntos do cuarto. Deportivo B no conxunto granate remataron tocados os canteiráns Emilio e Iago Vázquez con molestias no adutor. Oleada do Pontevedra nesta xornada e tamén do Celta B, Gustavo. O mesmo resultado do Celta B cun gran protagonista. Foi o protagonista da xornada, é un rapaz xuvenil, xa debutou co primeiro equipo e chámase Santi Mina. Santi Mina, titular agora mesmo no Celta B e que marcou 3 goles. Os 3 primeiros goles co filial, xa levaba unha chea de goles co xuvenil en división de honra. Lembremos, Óscar, que é un rapaz de só 17 anos. Dis que non marcara aínda co filial. No, os 3 primeiros goles. Un partido cun resultado un pouco enganoso, despois escoitaremos os adestradores, porque o Bergantiños teve oportunidades e o Celta sentenciou nos últimos 10 minutos. Primeiro non marcou esa ocasión increíble moi clara. Rubén Martínez, e despois o segundo, terceiro e o cuarto gol foron no 84, 86 e 90. Esta é a xogada do 2-0, marcado por Benja. Pues extraordinaria xogada de Benja, vaya recorte. Unha gran xogada. En moi pouco espacio. Este acción do 3-0, moito mérito o pase de Benja, despois hai que definir con esa tranquilidade, porque este rapaz ten instinto. O gol de Santi Mina, e Santi Mina que tamén marcaría o cuarto tanto. Tirou un cano, marchou por velocidade de Chechu e conseguiu facer o 4-0. E ainda así, os 2 adestradores estaban de acordo en que o resultado foi un pouco abultado demais. Ha sido un buen partido, esa es la realidad. Yo creo que el Bergantiños se ha merecido bastante más de este resultado tan contundente. Penso que cando decimos que nun partido o porteiro do equipo contrario foi o mellor do partido, pois eso, un 4-0 ninguén o creería, non? Pero a realidade foi esa. Foi unha xornada esta na que houve varios partidos xogados na metade da semana, aproveitando os festivos. Sí, unha xornada estrana, dividida en 4 días, e imos a repasar os goles de algún dos partidos que se xogou entre semana, como por exemplo os do Rápido de Bouzas Deportivo B, un Deportivo B que chegaba embalado, pero que foi freado en seco polo Rápido, que gañou por 2-1. Pode custar caro ao filial deportivista, porque o Pontevedra, como escoitábamos antes, a 2 puntos. Ponse a só 2 puntos. E baixa a cuarta posición. Ese foi o 1-0, marcado por Pablo Carnero. Este é o gol do empate, un erro do porteiro de Roberto no lanzamento de falta de Luís. E non perdas, Óscar, o autor do 2-1. A quen tivemos hoxe na Liga das Cidades? A Nacho Insa. A Nacho Insa, pois o 2-1 marcouno o seu irmán, Kiko Insa, que é central do Rápido de Bouzas. Seguramente eses brazos fosen de Nacho, que estaba vendo o partido. Anotou Kiko Insa
o gol da victoria do Rápido. Triunfo importantísimo para a Sociedade Deportiva Compostela diante do Céltiga por 1-2. Adiantouse o Compostela con ese tanto de Marcos Suárez a saída dun córner. Empataría o Céltiga xusto despois, 5 minutos despois, con ese lanzamento un pouco afortunado de Groba, que chega a petar nun xogador do Compostela, en Catú, e despista o porteiro da SD. Unha Sociedade Deportiva Compostela que con esta victoria e a derrota do Depor B recupera a terceira posición. Aí están moi pretiño Compostela, Deportivo B e Pontevedra. E todo grazas a este gol de Tachi, o central que está a ser un auténtico especialista goleador nas últimas xornadas do seu equipo. Imos ata Cerceda, onde o Cerceda, eu creo que perdeu case todas as opcións de xogar fase de ascenso, ao ceder este empate a 2 diante do Vilalonga. Adiantouse o Cerceda co gol de Souto. O Cerceda que estaba en alza ata aí 2 xornadas, pero estes últimos resultados prácticamente condénano, non xogará despois de moitos anos seguidos facendo, ten poucas posibilidades de xogar a fase de ascenso. Un Vilalonga que chegou a remontar con 2 goles de Machu. Vilalonga, para eles tamén era importantísimo este partido porque estánse a xogar a permanencia. Que por abaixo tamén hai moita igualdade, moi poucos puntos hai moitos equipos. A ver agora co Ourense, co Coruxo, a ver se non hai... Claro, aí depende moito do que pase. E este foi o definitivo empate a 2, gol de Hugo García. E rematamos co partido de Cangas, Alondras 3, Betanzos 0. O primeiro gol do Alondras marcado por Calo. Ese balón en profundidade e o tanto de Calo, outro xogador que está en forma, 4 goles nas últimas 3 xornadas. O 2-0, non se poñen de acordo na autoría os xornais, uns din que Calo, outros din que Abraham, e eu digo que en propia porta César Freire. Dende logo a cousa estaba entre Abraham, que mete aí a perna, e o central do Betanzos, César Freire, sí. Que eu creo que é o que acaba marcando na súa propia portería. Estamos de acordo. E o definitivo 3-0, marcado outra vez por Calo, con ese remate cruzado, na victoria cómoda, holgada do equipo do Morrazo. Faltan 7 xornadas para o remate da Liga. O Racing de Ferrol vai ser campeón con 79 puntos, será unha auténtica catástrofe. O Celta B